Punto sexto, aprobación de participación no Plan Provincial de Cooperacións ás Obras e Servicios de Competencia Municipal. Plan Único de Concellos, POS Plus 2019. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. A proposta que se fai ao Pleno da Corporación para este Plan de Cooperación POS Plus 2019 que consta de 3 apartados máis os plans complementarios, aparecen as seguintes obras. Na Chega Provincial 2019, a reordenación do saneamento no marxen do río Mendo entre a Ponte das Cascas e a Ponte do Carregal, cun orzamento total de 399.937,96, do que teríamos unha aportación da Deputación de 259.443,66 e unha aportación do Concello de 140.494,30. Na Chega Provincial 2018, a mellora da urbanización e servizos na Rúa Nova e Rúa do Hórreo son as dúas a rúa concretamente, bueno, colle un tramo da Rúa Hórreo, a última rúa que queda nunhas condicións con pavimento de formigón e con, bueno, pues nun estado que é manifestamente mellorable, e con isto, aparte xa con outras actuacións que pode haber máis adiante, completaríase un pouco o cambio dos servizos e das pavimentacións das rúas do casco histórico. Ten un orzamento de 118.060,47, do que teríamos unha aportación da Deputación Provincial de 111.536,74 e o Concello aportaría 6.523,73. Dentro do préstamo provincial 2019, incorporaríamos a rehabilitación do Convento das Donas cun orzamento de 349.952,75, con o préstamo da Deputación de 178.183,95 e unha aportación do Concello de 171.768,80. Ademais, incorporamos ao plan complementario do ano 2019, aquí aparecen as 3 primeiras obras que aparecen nesta relación, xa estaban do plan anterior, por tanto non é que sean novas aportacións, bueno, foron aprobadas no anterior POS, están no complementario, que pasa que a día de hoxe están sin iniciar ningún tipo de contratación, e as que sí se incorporan a partir de ahora, se o Pleno así o aproba, é a mellora da urbanización e servizos na Rúa López da Torre con importe de 130.908,09, a mellora da urbanización e servizos na Rúa Pintor Seijo Rubio con importe, un orzamento de 254.988,35, e a mellora da urbanización e servizos na Rúa Cruz Verde e Xudeos cun orzamento de 271.532,93, a mellora da urbanización e servizos na Rúa Brigantion e Manuel Naveira cun importe de 270.378,14. Os dous apartados en grupo que se presentan a este POS correspóndense no primeiro apartado un orzamento da Diputación de 549.164,35, unha aportación do Concello de 318.786,83, o que suma un total de 867.951,18 euros. E o que queda incorporado do plan anterior, máis o que se incorpora ahora do plan deste ano, no plan complementario, por un orzamento total de 1.336.440,10. Estas son as propostas de obras que se fan ao Pleno da Corporación para, se o estima así, facilitar a súa aprobación. Voceiro de Betanzos en Común. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, máis alá dos amaños de rúas que están ben, é evidente que hai que acometelos, e que nos queremos fixar en dúas cousas, que é o tema do saneamento na marxe do río Mendo, que aínda a día de estes días atrás estaba habendo verquidos no propio río. Agardemos que con isto se poidan solventar e se lle poña data xa final ao feito de ter que aturar ese tipo de vertidos no propio río, e algo que históricamente
é unha débeda que tiña Betanzos, que é a rehabilitación do convento de Donas, que, como non pode ser de outra maneira, non só apoiamos, sino que temos pedido repetidas veces, e entendemos que é importante que un edificio que a significación que ten por ser o primeiro que estuvo aquí antes de que Betanzos estuvera aquí, pois lóxicamente entendemos que hai que rehabilitalo, habilitalo para o uso da veciñanza, e que é un valor que se pode sacar deste plan. Vamos a votar favorablemente. Voceiro do BNG. Grazas, señora alcaldesa. Ben, nos valoramos sobre todo o cambio de perspectiva, por decirlo de algún xeito, que esta proposta ten con respecto ao do ano pasado. O ano pasado investimentos se iban a mañar a pasarela do pasatempo en poñer cámaras para o tráfico no casco histórico, e este ano, por fin, se centran a atender as necesidades do patrimonio histórico, que é a urxencia que ten a nosa cidade, non? E nun sentido duplo, en estender as redes de servizos e renovar as redes de servizos no casco histórico, que é algo que nós sempre defendimos, que había que destinar unha parte do POS a traer ao século XXI, por decirlo metafóricamente, os servizos do casco histórico, e por outra banda, obviamente, pola rehabilitación do mosteiro de Donas. É unha das primeiras cousas que o Bloque demandou cando conseguiu representación municipal aló por 1991, e é algo que, insistimos cada certo tempo. Ainda hai pouco tempo nos advertíamos nunha pregunta que non tiña xeito celebrar o 800 aniversario tendo a caer literalmente o edificio que se lle compraron os terreos para poñer Betanzos onde xe está, non? Que era un sinsentido, e que tera caer un edificio de máis de 1000 anos, que prácticamente rolda os 1000 anos, pois non tiña xeito nin traza, que non todo o mundo pode decir así. Entón, desde ese punto de vista, nos estamos satisfeitas doblemente de que se atenda esta demanda histórica da nosa organización e de que se lle dé a solución a este problema gordo que tiñamos de ver como pouco a pouco se disolvía, non, por decirlo de algún xeito, o patrimonio da nosa cidade. E despois o tema concreto do saneamento no río, pois efectivamente así se pon, tamén o trouxemos moitas veces, se pon por fin solución a ese saneamento, a ese tramo da rede de saneamento que cruza o río nas Cascas, que mesmo en algún tempo estuvo vertendo a cano cara arriba, desafiando a lei da gravidade todo o seu contido, nun geyser bastante lamentable, e os vertidos que se producen, pois efectivamente, aínda a día de hoxe polo Carregal. Entón, obviamente, valoramos, xa digo, o cambio de perspectiva, que se inclúan propostas que fixo este grupo, por descontado, pero tamén que se atendan a problemas acuciantes que ten a nosa cidade. E, polo tanto, vamos votar favorablemente esta proposta. E, polo momento, máis nada. Voceiro de Betanzos Novo. Pois eu alégrome tamén de que teñamos un amplo consenso, prácticamente unanimidade desta volta, no plan de participación no plan provincial de cooperación. Nós tamén queremos destacar que eses tres proxectos estrella deste plan, que son, en primeiro lugar, evidentemente, abordar dunha vez o tema dos vertidos incontrolados aos cauces públicos, sobre todo nunha zona que había que actuar, que é moi importante pola problemática que presenta, que é esa zona entre a Ponte das Cascas e o Ponte do Carregal. Nós xa tamén presentamos varias mocións, varias veces insistindo sobre este tema de eliminación dos vertidos incontrolados. Tamén nos alegramos da actuación para mellorar os servizos dentro do casco histórico, do conxunto histórico, que a mellora de urbanización das rúas Nova e Rúa do Hórreo, e tamén, evidentemente, pola recuperación do noso patrimonio cultural e histórico, que é a rehabilitación do convento das Donas, que tamén é unha reivindicación que temos dende que chegamos a esta corporación. Polo tanto, tamén o noso voto vai a ser favorable. Voceiro do Partido Popular. Bien, pues por ser un poco repetitivo,
muchos de las propuestas que vienen, pues es cierto que muchas fueron debatidas, no solo en este mandato, fueron traídas en este mandato. También hay algunas que fueron elevadas, incluso en plenos del mandato pasado, y evidentemente este grupo nunca puso objeción nunca ni obstáculos a lo que son prioridades, sean o no sean del gobierno, y obviamente vamos a votar favorablemente. Voceiro do Grupo de Goberno. Ben, nada máis, agradecer o voto favorable de todos e que por unha vez tamén haxe unanimidade na corporación en un asunto tan relevante de obras que todos entendemos que son importantes e que, ben, nun xeito, algunhas delas non se plantexaron en momentos anteriores porque a situación económica tamén, pois, pode entenderse que non era a mesma e non había as mesmas capacidades de investimentos e tamén que algunha delas, de algún modo, había un compromiso, polo menos verbal, que iba a ser acometida por Augas de Galicia, pero que víase que isto se podría alongar no tempo e hai un problema importante na rede de saneamento que pasa polas hortas do Frade e que había que acometelo de unha vez, se non poderíamos ter unha situación complexa de resolver se se producía algunha rotura importante. Por tanto, nada, pues, manifestar novamente o agradecemento de que haxa esta unanimidade por esta proposta que se fixo ao pleno da corporación. Voceiro do BNG, voceiro de Betanzos, non? Voceiro popular. Ben, pois enténdese aprobado por unanimidade. Señor secretario, punto seguinte.